Queres mellorar o teu rendemento nas carreras de tipo OCR, pero non sabes que agarre utilizar en cada unha das probas? Hoxe explícote os agarres básicos: prono, supino, neutro e mixto. E como entrenalos nunha rutina rápida. Imos a por eles. O agarre prono, coas palmas cara adiante, é o máis estable para os monkey bar e anillas. Traballa moito o antebrazo. O agarre supino, palmas cara ao teu corpo, activa máis bíceps e pode darche un extra de tracción cando estás fatigado. Úsase moito para transicións e movementos curtos. O agarre neutro colócase coas palmas mirándose unha a outra. É perfecto para reducir carga nos cóbados e ideal para obstáculos con anillas ou barras paralelas. O agarre mixto combina prono e supino. É moi útil cando o obstáculo xira, cando tes pouco control da barra ou cando precisas extra de estabilidade en fases longas. Agora vou vos mostrar unha rutina rápida para mellorar forza e resistencia en OCR. Antes de rematar, lembra que tamén temos o agarre simio, que é realmente o máis forte de todos e pode darnos estabilidade en obstáculos longos. E xa estaría. 5 agarres clave e unha rutina rápida para mellorar en calquera proba de OCR.